Que tal? Como estades? Benvidos unha semana máis, un martes máis a Mora dous Toques, esta sección de fútbol en Lugo e de fútbol en Ourense na que hoxe vamos a falar moito de cabeza, porque levamos 45 días confinados e aínda que comezamos a ver a luz ao final do túnel, é momento de avaliar, por exemplo, como lle pode afectar a un deportista o feito de haber estado confinado tanto tempo. Para iso recurrimos a dous expertos na materia, a dous psicólogos deportivos, un da provincia de Ourense e outro da provincia de Lugo. Pola de Ourense temos a Cristian Fernández, psicólogo deportivo do Ourense Club de Fútbol da Terceira División e do Ourense Envialia da Primeira de Fútbol Sala Femenina. Cristian, que tal, como estás? Hola, que tal? E pola de Lugo temos a Iván Pico. Recomendo que lle botedes unha ollada á súa páxina web a psicopico.com, responsable de Fútbol Sala para a Federación Galega de Fútbol. Pico, como estás? Hola, moi buenas. Bueno, e o primeiro do que queríamos falar era dos máis pequenos, dos nosos pequenos deportistas que foron os primeiros en poder sair á rúa e que imagino, Cristian, que son os máis afectados, non? Ou un dos colectivos máis afectados por este confinamento. Sí, a ver, evidentemente los más pequeños, claro, depende un poco de la edad que tengan, pues no son capaces de entender la situación que se está dando y claro, para los padres tiene que ser complicado pues el hecho de explicarles pues qué es lo que está pasando, por qué no pueden salir, por qué ahora que pueden salir solo pueden salir pues una hora, solo pudiendo hacer determinadas actividades, llevando mascarilla, etcétera, etcétera, pues es complicado para todo el mundo al final. Claro, e agora case que cando volvan os adestramentos, Pico, os adestradores van ter que facer un pouco o papel de psicólogos, non, cos nenos. A ver, un pouco a volta aos adestramentos vai ser como unha pretempada, non? Cando ao principio de ano pois facemos esas primeiras sesións de cohesión grupal, de máis falar con eles, de coñecelos, de tal, pois un pouco as primeiras sesións dos clubes van a ser enfocadas a esos primeiros días de recontacto cos chavales, de saber como lles foi estes días, e coñecer un pouco a súa situación persoal para a partir de aí empezar a traballar xa o que é o puramente específico do deporte, non? É un traballo claro máis global. Os maiores entendo que temos a vantaxe de coñecer a situación, o extraordinario da situación, pero aínda así, Pico, por exemplo, para un deportista profesional, o tema da pérdida da adherencia ao adestramento é brutal. Claro, aí un dos maiores problemas que se poden dar é o tema de que o xogador se acostume a non estar facendo nada. É dicir, levan un tempo de inactividade, de non facer deporte, de non tocar o balón, de non estar en contacto cos compañeiros, de non ter ese nivel competitivo, ese estado óptimo, que ao final pódelle facer perder esa motivación por volver aos adestramentos e a competir. Ademais está tocando un período que é casi o final da tempada, na que moitos igual xa están pensando xa no brao, máis que en competir. Entonces, podría ser un motivo determinante desa baixa de motivación e de adherencia a querer volver a xogar. Cristian, ti estás a traballar co Ourense Club de Fútbol da Terceira División, que era un equipo que estaba ademais aí a pelexar polo primeiro posto para ascender a Segunda B. Traballas tamén co Ourense Envialia, que é un equipo de Primeira División Nacional, un equipo tamén da elite. Como están a ser os días con eles? Como están a levar eles? Pues mira, por ejemplo, con el Ourense Envialia, nosotros lo que hacemos son 3 videollamadas grupales a la semana, en las cuales pues, un día normalmente lo dedicamos a hacer cortes de vídeo. Bueno, pues ponemos diferentes cortes por el grupo de WhatsApp que tenemos y en la videollamada pues lo vamos comentando. Pues qué os parece esto, qué tal la defensa, no solo de nuestro equipo, sino de, bueno, pues equipos masculinos, etcétera, ¿no? Luego otro día lo dedicamos a, durante la semana vemos una película, o sea, ponemos una película y decimos, bueno, tenéis toda la semana para verla y este día pues vamos a comentar la película, qué os parece, qué valores veis aquí, qué situaciones de aprendizaje podéis encontrar en esta película, etcétera. Bueno, lo dedicamos un poco a eso y la otra llamada normalmente la dedicamos a hacer tareas grupales, como por ejemplo, pues hemos hecho ya una sala de escape, para hacer trabajo en equipo y demás. La semana que viene posiblemente haremos una actividad con un juego que se llama Pinturillo también, que bueno, pues yo creo que va a ser bastante divertido. Y esta tarde también tenemos una tarea grupal de ese tipo. Entonces, para mantener un poco pues esa cohesión, que al final en nuestro equipo, lo más importante que teníamos yo creo que era que todo el mundo estaba muy unido. Que todos, bueno, todas ellas confiaban mucho las unas en las otras y yo creo que mantener todo eso en este periodo pues era muy importante. Por ejemplo, con el Ourense Club de Fútbol, con el masculino, no estamos haciendo tantas tareas de ese tipo, sino que las tareas y las videollamadas grupales se dirigen más hacia el aspecto físico. Uh -huh. Claro, entendo que todas esas videochamadas a través de aplicacións como Zoom e demais axudan un tamén a non sentirse descolgado do mundo, non? Sobre todo, por exemplo, no Ourense Club de Fútbol, que hai xogadores estranxeiros que están sós en Ourense, entendo que tamén pois se senten máis partícipes un pouco, pois eso, a non sentirse descolgados do mundo, non? Sí, claro, por ejemplo, es lo que tú dices, hay jugadores que son, hay unos cuantos que son brasileños y ahora mismo pues están aquí, están lejos de sus familias, bueno, pues a lo mejor de sus amigos de toda la vida, por así decirlo, y claro, para ellos es una situación que no es la misma que la que puedo pues tener yo o la que podemos tener nosotros, ¿no? Que al final estamos pues con nuestra familia cerca, etcétera. Y sí que yo creo que con ellos, al final, un poco su familia aquí es el equipo y mantener pues todo eso yo creo que es para ellos muy importante. Bueno, pois a ver se pouco a pouco podemos ir deixando atrás todos estes inconvenientes e centrándonos no que máis nos gusta, que sería o reinicio da competición, ogallá que sexa pronto, porque iso vai significar que as cousas van ben. Agora gustaríame centrarme máis no tema da psicoloxía deportiva en xeral. Por exemplo, Pico, cales son os aspectos que máis traballades cos deportistas? Pois as variables psicolóxicas na que pode intervir máis un psicólogo, especificamente para o ámbito deportivo, pois en xeral son temas de atención, motivación, control da ansiedade, o estrés competitivo, e focalizarse moito a conseguir esa autoeficacia, que o xogador se sinta eficaz dentro do xogo, é dicir, que se perciba consciente, coñecedor de que é capaz de realizar unha actividade, o que se chama como autoeficacia percibida, non? Motivación, estrés, control do estrés e da ansiedade, xunto coa atención, eu creo que son as variables que hai que traballar con eles, aparte de coñecer o contexto no que se desenvolve cada xogador, dos seus propios problemas persoais, familiares, etcétera, etcétera. Eu personalmente traballo tamén moito co tema da intelixencia emocional, e que se sean capaces de comunicar de forma efectiva, de que aprendan a solucionar conflictos de maneira eficiente, porque ao final o deporte é unha resolución de conflictos constante, non? E bueno, pois ter esa capacidade de transferir tamén a resolución de conflictos á vida en xeral, non? Tamén outra das cousas que considero moi importante para que un xogador pois teña un alto rendimento é ensinarlle que aprenda a conciliar, non? Conciliar o sea, o seu traballo, a súa educación ca actividade deportiva. Eu creo que eses aspectos en xeral son os máis importantes dentro do ámbito da psicoloxía deportiva, desde o meu punto de vista, polo menos. E pode chegar, Pico, un deportista que está sometido a ese nivel de estrés a perder a capacidade de disfrute? Sí, a ver, falamos sempre dos niveles de optimización no deporte. Se un xogador está altamente estresado, ten unha serie de variables que lle están influindo no seu rendimento, máis aló do puramente deportivo, ese xogador evidentemente vai a ter un nivel de frustración moi grande, porque ao final os deportistas, antes que deportistas son persoas, se eso lle está afectando a súa vida persoal, esa frustración noutros ámbitos, ao final vai repercutir no seu rendemento deportivo, co cal é o que lle pasa moitas veces Hoxe fai uns días saliu, por exemplo, publicado o documental de Andrés Iniesta, eu outro día estive vendo e tal, e falaba un pouco dun proceso que pasou dun estado depresivo que tivo el, cando pasaba de gañar todo o que se podía gañar cun club, pois nesa pretempada el sufriu un estado depresivo que necesitou dunha intervención bastante amplia. E, bueno, se poñemos ese exemplo, Andrés Iniesta, un dos mellores xogadores do mundo, que chegou a estar pasando o mal, aínda que estaba no máximo nivel competitivo, imagínate un xogador sen recursos e con outros problemas a nivel económico, familiares, que lle van a estar repercutindo na cabeza, imagínate se encima o estás estresando a nivel deportivo. Ao final son persoas, hai que cuidar todos os seus aspectos da vida. Claro, e Cristian, por exemplo, cales son os problemas máis comúns que encontras ti cos teus deportistas? Mira, por completar un poco lo que dijo Pico, ya siguiendo un poco con esa línea, el otro día hablaba con un jugador y bueno, era un jugador que justo en el momento en el que, bueno, pues la temporada, pues por así decirlo, se quedó en parón, ¿no? Por decirlo de alguna manera, pues estaba en un momento pues de frustración, de que no tenía muchas ganas y mucha motivación por seguir pues con esta temporada. Y ahora, por ejemplo, debido a esta situación, pues estoy realizando con él tareas de visualización para que mantenga sensaciones de entrenamiento, de competición en casa. Y me comentaba que, claro, que al hacer las tareas y tal, como que se vuelve a sentir muy ilusionado, como con ganas de volver a entrenar, un poco alejarlo de ese mundo competitivo, lo ha alejado de esa ansiedad, de esa frustración que tenía en ese momento, y ahora sí que vuelve a tener esas ganas de volver a empezar, de volver a competir y demás. Era un poco por completar un poco lo que dijo Sí. Pico, creo que iba bastante bien en esa línea. Uh -huh. E, por exemplo, Cristian, como se afronta a xestión do éxito e do fracaso no deporte? Porque sabemos que é algo tan relativo que moitas veces ao deportista lle puede afectar. Ti como manexas ese tema? A ver, al final, como comentamos antes, al final estamos tratando con personas. Entonces, cada persona es totalmente diferente y tiene una personalidad bastante diferente. Y claro, va a haber jugadores y jugadoras que sean capaces de manejar muy bien ese éxito y fracaso, y hay otros que no. Entonces, por así decirlo, no hay una fórmula única para trabajar con cada uno de ellos, sino que en función de con quién trabajemos, tenemos que trabajar de una manera. Y por diferenciar, ya no solo hablo de, por ejemplo, hombres y mujeres o personalidades distintas, sino también diferentes grupos de edades. Uh -huh. Entendo ademais, Pico, que a chegada das redes sociais marcou un antes e un despois. Neste tema, imagino que tamén afectou, non? Non sei como pode afectar o tema das redes sociais a un deportista que tamén está sometido a un nivel de crítica bastante elevado. Sí, a ver, as redes sociais, evidentemente son unha ferramenta que utilizamos hoxe, pois, a gran maioría das persoas, pero bueno, tamén son unha arma de dobre fío, non? Ao final, sacan o mellor das personas e tamén sacan o peor das persoas. Nestes días vense comentarios de todo tipo en redes sociais, xente que de repente é experta en montóns de temas que antes que días non coñecía de nada, os xogadores, falando xa de deporte, chéganlle montóns de noticias e de situacións que non se acercan á realidade, é dicir, pois cada día entras nun medio de comunicación, estache dicindo que se vai a retomar a liga en tal fecha, que se as ligas de non sei donde se van a suspender, que se a outra non sei que, e todo eso ao final xenera certa incertidume tamén no propio xogador, que non sabe o que vai pasar ca competición. Ao final, eu o que recomendo sempre, ás persoas é que, máis que as redes sociales, é que se apoien moito nos medios oficiais, nas cousas que se dicen, e que cando vexan unha noticia nunha rede social, que a contrasten, que miren, que pregunten a xente que este máis metida nese tema para saber se que investiguen un pouquiño o que se está escoitando nas redes sociais. E por outra banda, evidentemente, imagínate que esta pandemia pasa, fai 30 anos, non? Sería totalmente diferente a forma de levalo, a xente moito máis agobiada na casa, sen contacto social, e ahora mismo simplemente con un clic de botón ou con un teléfono móvil, pois xa estamos facendo unha videochamada con todos os nosos amigos, familiares e demais que nos fai estar moito máis preto dos demais e tal. Eu aconsellaría eso, que as redes sociais se utilicen, pero con sentido común e con responsabilidade, porque senón pode ser unha arma de dobre fío. Claro. E que eu aproveitando esta cuarentena vin tamén en Netflix un documental sobre o Movistar Team de ciclismo e chamoume moito a atención que Mikel Landa, un dos mellores ciclistas do panorama nacional, estaba sempre moi pendente do teléfono, das redes sociais, da prensa, e realmente lle afectaba, non?, o que podía ler, ese nivel de crítica, Cristian, claro, de que realmente un deportista pode chegarlle a afectar moito, non, o que pode ler nunha rede social. Sí. Las redes sociales al final yo creo que son la extensión de lo que podría ser antiguamente o anteriormente, pues lo que podía pensar pues el aficionado que está en la grada, ¿no? El jugador está jugando y bueno, pues escucha que alguien en la grada le está diciendo cualquier cosa, puede ser su padre, puede ser un amigo o puede ser una persona que no conoce. Y hoy en día, claro, con las redes sociales eso se extiende pues mucho más. Yo a mis deportistas siempre les digo una cosa, y es que tienen que intentar centrarse en controlar aquello que pueden controlar. Hay ciertas cosas que no pueden controlar, entonces no tiene sentido que se centren en ese tipo de cosas, ¿no? Pues aspectos externos que no dependen de ellos y que hagan lo que hagan no va a cambiar eso. Entonces, que se centren más en aquellas cosas que sí que pueden controlar, pues su actitud, sus acciones, etcétera, porque eso es lo que les va a llevar pues a hacer un buen partido, a hacer una buena competición, etcétera. Todo lo demás no pueden hacer nada para cambiarlo, no depende de ellos. E moitas veces cando falamos de psicoloxía deportiva nos centramos nos xogadores, pero tamén teñen un papel moi importante os adestradores. Non sei, Pico, por exemplo, que rasgos psicolóxicos destacarías dun bo adestrador? Pois, fundamentalmente, un bo adestrador debería ser un bo comunicador, non? Un bo comunicador e un bo dirixente de grupos, é dicir, que a dirección de personas sexa en relación ao seu grupo pois o máis eficiente posible. Sobre todo eso, comunicar, que sexa unha persona moi que este sempre intentando aprender, que se poña tamén na altura dos xogadores en moitas ocasións, que manexe diversos tipos de estilos de ensinanza, que se adapte á situación, pero sobre todo para min o tema da comunicación ao final é o máis importante, a forma, as formas na que se achega aos xogadores, ao final sobre todo cando falamos de categorías inferiores, os nenos copian todo o que vai ver o adestrador, que teña unha boa comunicación tanto a nivel verbal como non verbal, ou para a lenguaxe que o manexe o mellor posible, e sobre todo que este formado, que os xogadores cando o escoitan que sepan que sabe de que fala, non? Que non dubide das cousas que está facendo. Eu sempre lle digo nas clases que <clears throat> se ti non tes unha solución, un adestrador non ten a solución nun aspecto do xogo, que non invente, non? Que se sexa sincero con os xogadores e que pase a outra cousa e que intente solucionar o que sí que está preparado e o que sí que sabe que pode facer. O resto de cousas, pois xa haberá tempo nos adestramentos para mellorarlas, non? Sobre todo eso, transparencia, comunicación e dirección de equipo. Falabas da importancia de estar formado. Esta vai para os dous. Credes que hoxe en día os adestradores, e non falo do nivel top, senón sobre todo de fútbol base, teñen os suficientes coñecementos neste área? Bueno, empieza Pico, venga. <laughs> Bueno, a ver, eu creo que a formación é a base de todo, non? Ao final, por exemplo, dende a federación estamos, bueno, ofrecemos un montón de cursos de ahora, por exemplo, de maneira online, hai un montón de ponencias, de xente de diversos sitios que gracias ás videoconferencias pois están facendo, expoñendo os seus coñecementos ao resto do mundo. É moi importante ese reciclaxe do adestrador, porque moitas veces, por exemplo, a min eu teño casos de xente que che dice, bueno, que eu saquei o título de monitor ou de adestrador fai 25 anos, non? Eu a veces digo, sí, pero que fai 25 anos isto xogábase de outra maneira, había outras variables, outro contexto, e hai que reciclarse, non? Aproveitar tamén todo, porque aparte non hai que gastar tampouco grandes cantidades de cartos, non? Na formación ser autodidacta, saber onde buscar, preguntar constantemente, non pasa nada, moita xente parece que lle dá vergoña, non, preguntar, cando non sabe algo, non? Entón, ao final, a formación e as titulacións oficiais, sen duda, son fundamentais, estase facendo ahora unha labor moi, moi importante na escola de adestradores da Federación Galega, que a man de Iván Cancela, fanse montóns de formacións e que as aproveiten e que a xente faga uso delas, porque a xente que está aí preparándoas, pois valles aportar, non? Fundamental, autoformación, ter as titulacións, porque ao final vai facer máis profesional o teu traballo e vas mellorar os teus xogadores. Cristian, que opinas ti deste tema? Sí, yo creo que, a ver, sobre todo, por ejemplo, la tónica un poco habitual, ¿no?, de lo que dice Pico de los cursos de entrenador, es que sobre todo ves que hay. como más interés de la gente joven en formarse, ¿no? Que a lo mejor pues antes te sacabas el título de monitor o, bueno, sí, el título de monitor y con eso ya te quedabas un poco toda la vida. Y hoy en día sí que yo lo que veo es que mucha gente intenta formarse, intenta buscar, bueno, pues ir subiendo el nivel de los cursos, ir sacando los cursos año a año, para, aunque ellos a lo mejor ahora mismo no vayan a entrenar en categorías nacionales, pues yo sigo buscando formación porque me gusta y quiero aprender y quiero seguir formándome, ¿no? Aún así, veo gente que es mayor, que como dice Pico, que a lo mejor se ha sacado el título hace 20 años y ahora están empezando a reciclarse, ¿no? Que vuelven a sacarse otro curso. Y yo creo que eso es algo que es bueno y algo que yo creo que la federación pues está haciendo bien, ofreciendo los cursos y haciendo que la gente pues le llame la atención y queriendo volver bueno, pues a seguir formándose y estudiar cuando pues a lo mejor para una persona que ya tiene pues 50 años no es tan fácil como para alguien que tiene pues 20, 30 años que, bueno, pues estás acostumbrado pues a otro ritmo. Claro. E por certo, para ir rematando, outro día un amigo meu me plantexaba unha cuestión que me pareceu bastante interesante que me fixo pensar e que dicía, entre os aspectos físico, técnico, táctico e psicolóxico, algún é máis importante? E claro, eu decía, pois para min o psicolóxico. Vos que diríades e por qué? Bueno, a ver, eu creo que o aspecto máis importante dentro do deporte, da práctica deportiva, o aspecto máis importante é saber xogar, non? Eso é fundamental, porque por moito que teñas boa psicoloxía, non lle sabes dar o balón ou non sabes encestar unha canasta, de pouco che vai valer ter unha boa capacidade de unha alta intelixencia emocional, por exemplo, non? Hai diversos tipos de intelixencias, unha delas é a intelixencia motriz, e fundamentalmente o principal é ter unha boa intelixencia motriz, o cal tamén se pode traballar, que pa eso están os adestradores e bueno, as tarefas específicas de cada deporte, non? Pero o resto de variables, de condicións psicolóxicas, de condicións do deportista, teñen que ir da man. O aspecto físico e psicolóxico, evidentemente, se un deles pois non funciona ben, vai repercutir nos demais. Por fortuna, últimamente estáse recalcando moito no aspecto psicolóxico, a xente estáse dando un pouco conta de que se eu estou ben a nivel persoal, vou a rendir moito máis no resto de aspectos da miña vida e, por suposto, no deporte, porque a cabeza sí que non para. Xa estés xogando ou estés donde estés. Entonces, ter un bo equilibrio emocional vai beneficiar a todos. A xente estáse dando conta dese tema. Antes era moi habitual que un xogador que chegaba a adestrar en malas condicións e tal, e o adestrador igual non tiña en conta eso, e o xogador pois recibía broncas constantes, riñas constantes, baixo de rendimento, eso forma un bucle na cabeza do xogador que ao final vaille dicir ao adestrador, mira, vai vir a adestrar outra persona porque eu teño problemas máis importantes que isto de darlle a pelota, non? Entonces, a psicología, sin duda, fundamental. Yo, en lugar de cuál sería el más importante para mí, voy a hacer una pequeña observación, y es que si leemos pues entrevistas o vemos algún documental de entrenadores, jugadores y demás, podemos ver que casi todos dicen que la parte mental es fundamental, lo que es clave, como queriendo destacar que es más importante que las demás. Y yo, como dice Pico, no creo que sea más importante que las demás, sino que hay que trabajarla igual que las demás. Y hasta ahora a lo mejor no se estaba haciendo y bueno, pues por suerte últimamente sí que ya se empieza a incorporar pues el mundo de la psicología al deporte y al fútbol en específico. Y yo creo que sí que se está empezando a trabajar bastante más con esos aspectos, porque al final, pues antiguamente un jugador que no se encontraba bien por problemas que pudiese tener en casa o en su trabajo y demás, pues es lo que decía Pico, pues el entrenador no tenía ninguna manera de acercarse a él y de saber qué es lo que le pasaba, cómo poder ayudarlo, etcétera. Y ahora, por suerte, ya ahí tenemos más medios con los que poder ayudar al jugador y al equipo en sí. Claro. A min quedouseme grabada unha frase que me dicía un bo amigo tamén deportista profesional, que dicía: un bo xogador sen confianza é un xogador mediocre, e un xogador mediocre con confianza transfórmase nun bo xogador. E por iso é tan importante a psicoloxía deportiva, por iso é tan importante o voso traballo. E xa para rematar, Cristian, Iván, Vou vos pedir que me recomendedes un libro para persoas como a min que ao mellor non temos moita formación neste tema, que podamos ter referentes como Patricia Ramírez, que a xente últimamente lee pouco e é bo que lea. Que libro recomendaríades vos que fale destes temas? Pues mira, yo ahora mismo estoy acabando de leer uno de Pep Marí, Equipos Campeones se llama, que bueno, pues habla sobre liderazgo y demás. Yo creo que es muy, muy interesante, tiene otros ya bastante conocidos, como por ejemplo Aprender de los Campeones, que bueno, yo creo que son libros muy interesantes porque te hablan sobre cómo, como entrenador, manejar un grupo, ¿no? Cómo podrías ayudar y ayudarte a ti mismo a liderar a ese grupo. Y yo creo que es un libro que es muy interesante. Uh -huh. Pois, a ver, eu pola miña parte, máis que un libro ao mellor de psicoloxía deportiva específico, eu recomendaría algún libro que fale da intelixencia emocional, porque ao final valo utilizar tanto para o deporte como para o resto de actividades da túa vida, non? Ou algún tipo de libro que che faga replantear a nivel emocional ese tipo de situacións. Calquer libro de intelixencia emocional ou por exemplo, algún libro de Daniel Kahneman, por exemplo, o máis mítico de todos, o Pensar rápido, pensar despacio, que bueno, é un bo libro para darte conta de esa necesidade de calmarnos, non? De saber cando actuar no momento preciso. Eso, actuar no momento preciso é fundamental en calquer tipo de deporte. Pode ser un exemplo, por non poñer un específico, porque hai tantos que ao final. Pois apuntamos eses títulos que temos que ler máis, que é unha das cousas que últimamente na sociedade estanse a perder e non deberíamos. Iván, Cristian, foi un auténtico placer charlar con vos, coñecer a importancia tamén da psicoloxía deportiva no deporte, cos deportistas profesionais, e ogallá que pase pronto todo isto e pronto pois podamos vernos non virtualmente, senón real, e falar de outro tipo de cousas. Unha aperta aos dous. Un abrazo a todos. Un abrazo.